gritando polas rúas, non para reclamar nada, é simplemente por tocarlle as narices ao goberno. Non sabemos que facer, e os enfermos de hepatitis C, inda que un dos seus síntomas é o cansanzo, pois salían todos os días a manifestarse por aí de paseo, viñeron ao Parlamento a montar aquí un lío, vicio. Por vicio, porque o goberno estaba facendo o que tiña que facer. Tiñan a medicación a disposición deles, pero non a iban a recoller. Viñan aquí a montar o lío e andaban pola rúa montando o lío e pasaban polas farmacias sin facer nin caso e polos hospitais. Pero bueno, isto é unha tomadura de pelo. Como pode decir eso aquí? Como pode decir eso en sede parlamentar? Si recibiron o medicamento, os que chegaron a recibilo, foi porque montaron un auténtico lío, unha auténtica protesta social, porque movilizaron toda a sociedade, porque o seu problema chegou a todos os ámbitos e porque o truxeron aquí, e aquí recibiron o que recibiron. Recibiron o peche de porta, recibiron que o Partido Popular votara non darlles a medicación. Eso foi votado en este Parlamento. Se lle pedía medicación para todos aqueles e aquelas pacientes de hepatitis C que estaban dentro dos parámetros e que estaban solicitadas polos seus médicos. A esos son as que se lle denegou a medicación. Non falamos de casos con outras complicacións de saúde que impedían ou non aconsellaban o tratamento. Falamos daqueles pacientes que tiñan o tratamento aconsellado polos seus médicos, reclamado máis dunha vez. Onte no medio de comunicación saía un paciente que levaba desde o ano 2013 esperando pola medicación e lle deron en 2015, cando estaba a punto dun segundo trasplante. Polo tanto, é mentira que se dera desde o primeiro momento. Se empezou a dar cando se empezou a dar e grazas a que os propios pacientes movilizáronse. E vostede di que nunca na súa vida política escoitou tantos insultos. Eu tampouco escoitei nunca a ningún conselleiro, e mira que os teño escoitado se aquí veces, entrar como entrou vostede, como un elefante nunha cacharrería, repartindo a diestro e siniestro contra os pacientes e contra todos os médicos e todo o persoal sanitario que defendía e estaba recetando esos medicamentos. Moito respeto persoal sanitario, pero despois vostedes son os primeiros en non facerlles caso e non atender as súas reclamacións e as súas necesidades. Di que non sempre é posible eliminar o virus, pero certo que vostedes esperaban e as órdenes eran para os pacientes que estaban en peor situación, os que estaban xa trasplantados próximos ao trasplante, porque vostedes cando falan de 77 millóns de euros que se gastaron en medicación en Galicia, que Galicia é a gran pionera de todo, non computan aí cantos aforraron en trasplantes, cantos medicacións antirrechazo, cantos outros tratamentos. E como canto costou a dor e o sufrimento desos pacientes durante meses, sin saber se iban a recibir a medicación para poder seguir vivindo ou se estaban condenados a morte. O único que saben é que cando viñeron aquí ao Parlamento Galego, o que recibiron foi unha sentenza de morte, que por sorte, e porque eles seguiron pelexiando e non se quedaron con esa sentenza de morte, conseguiron a súa medicación. Vostedes aprobaron a orden, deron a orden cando pulsaron o botón para que Ruibal e González fixeran o que fixeron. Polo tanto, eu solo espero que o día que salga esa sentenza, que espero que sexa condenatoria, porque non pode ser que ninguén quede impune por condenar a morte por omisión de tratamento, despois teñamos tamén responsabilidades políticas, porque vostedes son responsables de todo isto. Pero tamén é indignante que ademais se esté anunciando que o señor Feijó mañán comparecerá para falar do tratamento da hepatitis C. Mentira. Ven contestar as preguntas ao presidente que lle fai a oposición, e en 3 minutos vai liquidar todo un problema, en 3 minutos vai liquidar as 6 mortes que están en Suízo e moitas outras máis que seguramente nin sabemos, porque a xente normalmente non reclama. E aí é onde vostedes fan o seu forte. Señor conselleiro, non ten vostede ningún tipo de xustificación. As mortes consentidas non teñen xustificación. A inacción por cuestión económica non ten xustificación. E eu lle decía de Estados Unidos, non por poñer o sistema sanitario de Estados Unidos como exemplo, sino porque si hai un exemplo de como administrar esta situación a través de un criterio
criterio preventivo. Hai un número de pacientes que pasaron polos hospitais cando aínda non estaba a detección de, nas transfusións de sangue e nas intervencións cirúrxicas, e todos os pacientes se facelle un análisis de sangue. Canto costa un análisis de sangue, señor conselleiro? Para min, desde logo, moito menos que unha vida, non sei para vostede. Nada máis. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señora Solla.